en valor o noso pasado, a nosa identidade pasada. E logo hai un elemento festivo que está encardinado con eso. Eu teño confirmado, teño que darle máis voltas, pero considero que os grandes maestros carroceiros si fan eso moi ben. O sea, equilibrar o que é o elemento festivo e o elemento cerebral. Se vos fixades, cando surxiron as plataformas en vez de carro, a xente podía representar máis, incluso pode representar máis e con movimiento. Por qué? Porque eso non sufren as vacas. As vacas tiran mellor dunha plataforma que un carro. Entón, tú podes representar máis. Non sei aquí isto, pero sei que hai unha. Bien, vamos a... Entón, o tema é que todos os elementos que vemos teñen razón de ser, non están feitos a chón, ni están feitos de tal. Todos teñen unha razón de ser. E a razón de ser é que facer unha imaxe traída da mente de alguén de Chantada que poda compartir con todos aqueles que somos da zona, incluso vosotros, pero queremos que os que somos da zona o entendemos dunha maneira e os que son de fora o entenden de outra. Depois están os apeiros. Os apeiros son tamén elementos que se incorporan na imaxe, pero que teñen que ver co redes sociales que moven os carroceiros. É dicir, os carroceiros non só moven familias que queren ir arriba e a xente que quere ir no carro e que ten que equilibrar co peso das vacas, sino que tamén moven as redes sociales que lles prestan apeiros. Entón, claro, esas que lles prestan apeiros son moitas veces que queren que salgan arriba. Entón, son elementos que tamén entran a formar parte da imaxe que se ve ao final e que adorna todo o que a imaxe a observar, non? Pero unha das cousas que son importantes para a xente de Chantada é o texto. E o texto moitas veces non lle prestamos moita atención. Incluso hai veces que facemos o texto 20 minutos, 15 minutos, facemos un texto. O texto é o que personaliza a zona de Chantada. A zona de Chantada o personaliza o carro. Cando o relator está no palco leendo diante do carro que está escenificando, xa me acordo o que quería dicir, un momento, vamos a volver un pouco atrás. Mira se é importante a representación, que moitas veces, para non perder o carro tradicional, se representaba por abaixo do carro. Se representaba por abaixo. A xente que as plataformas representa arriba. Pero houve xente que quería tamén fazer máis representación, pero non quería perder o elemento carro, que era un elemento que lle parecía importante, e entón representaba por abaixo. E solían ser motivos máis festivos. Hai xente que fai motivos carros máis festivos, e hai xente que fai faros máis ceremoniales, e hai xente que fai carros máis conxuntas. Esos son os máis expertos, son os que os fan máis conxuntos. Pero incluso se chegar a representar abaixo do carro, se os fixades a vaca, o carro e a plataforma e o carro é unha especie de culto. Bueno, por representar abaixo dá un carácter máis pagano, por así decir. Bien, estamos no texto. O texto, cada vez que está relatando o relator que está ali, o corto, neste caso, que casi é un símbolo que é institucional, xa, porque é o destino, vai moi ben, por certo. Unha vez que vai relatando no carro, a xente que está mirando vai dirixindo a mirada das persoas que está relatando. Entón, o cura non é un cura é don Daniel, o cura é don tal, xa non é un cura en general, sino que é fulanito de tal, e ali está fulanito de cual, e ali está tal, que se relaciona con non sei que, e é a casa de non sei canto. Eso só o entendemos nosotros. Eso é o que ten de máis o folión. Vamos a falar agora dos grupos de carroceiros. Os carroceiros, o máis importante do folión, por así decirlo, é a xente que o mantén vivo, que son os grupos de carroceiros. Os carroceiros son os que mantenen vivo o folión. Se non houbera carroceiros que fixeran carros, o folión non existiría. Se tú tiras 10 anos sin facer carros, este engarzamento entre unhas generacións e outras se iba a perder, e o espírito do folión, este espírito do que estamos falando, deixaría de ser. Farías un desfile de carrozas ou de carros. Pero eso non é o folión non é un desfile de carros. Bien, os mestres carroceiros, eu teño interés en averiguar se hai escolas de carroceiros. Escolas quere decir
Os mestres carroceiros son aqueles que teñen un forte poder de liderazgo, suelen ser os que gestionan o tipo de tema que queren representar, e suelen ser aqueles que equilibran moi ben, os grandes mestres carroceiros equilibran moi ben o ceremonial e o festivo, non? Que pasa? Que hai incluso carroceiros que eu considero que son mestres carroceiros que te dicen que outros son mestres carroceiros, e eu creo que estou pola idea de que van un pouco por aí, porque saben mezclar moi ben o carácter ceremonial e festivo do folión. Eso foi no 2015. No 2015 o que se trata é de emocionar a población, a población que ven visitantes, pero tamén os de Chantada, sobre todo porque é unha mención de acollida, porque ven os veraneantes que son daqui, que son daqui, entón produce un hermanamento entre unha emoción compartida. O que se trata é de producir unha emoción compartida dunha maneira festiva. Si se trata deste elemento festivo, podemos chegar a morrer de éxito. Quer dizer, un dos elementos interesantes do folión é o carácter festivo, porque iso marcanos moito a nosotros. Entón, si todo o mundo empeza a hacer todo perfecto e non sei que, é só a ceremonia, quizás o folión sufra. Por eso o elemento festivo é importante. Por eso moitas veces, cando a xente fai representacións baixo o carro, por arriba e tal, non quere perder ese elemento festivo, porque considera importante. E o folión en sí, se os fixades, está dentro de hai carros como elemento festivo e carros máis ceremoniales, quer dizer, e está dentro das festas do Carme, que son festivas. Quer dizer, ese elemento festivo é importante. A hora de adaptar a etnografía, tenemos que ver como lle damos a importancia en que nos basamos, porque todo isto son teorías e son estudios, pero que xa dixemos que ten que ir a un informe etnográfico final, a unha etnografía, para que teñamos este. Entón, no 2016 empezamos a ver relacións, por exemplo, aquelas que vos decía de a plataforma, a representación que ten que ver ca reciprocidade e o peso das vacas, non? Que se tú ves menos plataforma, menos carro, a imaxe ten que ser máis estática. Logo a seguridade, por exemplo, moitos me decían que a seguridade dos nenos, se queren levar nenos no carro, é moito máis seguro unha plataforma que un carro, porque o carro ten un equilibrio diferente. Que hai moitos elementos que influyen a hora de haber cambiado a carro de plataforma a carro. A importancia do carro sobre a plataforma dá o feito de que o carro leva os orixes do folión. Eu xa o dixen outra vez. Moitas veces a xente pensa que nos gremios empezou o folión, porque hai autores como Benito Seijas que dicía que o origen é dos gremios, pero eu non creo iso. Eu creo que o folión vai se adaptando socialmente según está socialmente a zona de Chantada, vai se adaptando. Por exemplo, hai xente, o folión aparece unha vez, aparece no territorio un día e desaparece no territorio. Últimamente o folión que lle está pasando é que está expandéndose, está empezando a enseñarse. Esa é unha novedade, eso non existía. O folión era como se estuvera protegido en todas as partes do carro. Era unha manifestación que subía, etnográfica que surgía un momento, eso era unha maravilla, eso era un elemento moi significativo do folión. Pois ahora parece ser que o folión, a identidade grupal da comarca, porque é a identidade en grupo da comarca. Todos esos carroceiros moven redes sociales que consiguen cousas para poñer en unha representación mental que se quere compartir. E se hai 14 carros, hai 14 grupos sociales, 14 redes sociales que están conseguindo isto. Isto é unha mal. Por iso é difícil trasladar este tipo de manifestacións a outras poblacións, porque non ven isto, ven un destino de carros, facer un carro. Un carro pode fazer el microshop, metes unha inversión de non sei que, faces un carro perfecto. Pero iso non é o folión. O folión é outra cousa. Bien, entonces, por exemplo, os apeiros tamén se dicen moito da solidaridade que hai entre a xente. A xente presta apeiros, en a que quere devolveros. Entón, falaxe de solidaridade tamén. Tamén de reciprocidade, porque se che presto algo, quero que o pequeno que ven de Barcelona, que vaya no carro, e entón o carroceiro ten que dicir, bueno, a ver se podo tal, teño que dicir que non aquí, que si aquí, o sea, ten que xogar con que, e iso limita tamén o peso por as vacas. Bien. Bueno, ahora no 2017
o conflito cada plataforma valeche para estudiar este tipo de relacións. Quer dizer, que quere decir, eu pregunto moitas veces, por que construyes en cada, por que construyes en plataforma? É interesante saber por qué, porque queren representar máis. Que significa que queren que teña unha representación maior, que sea maior representación, queren unha estructura máis grande, porque moitas veces tamén está vinculada a ganar. O tema este de vincular o folión a ganar, o sea, moitas veces pode obrigar a fazer estructuras máis estupidas, máis perfectas, máis aquí, perder un pouco, a veces non, pero a veces sí, non sei, non vou co tempo, non? Bueno, sí, chegou. Bueno, bien, pues estamos facendo unha monografía de folión. Entón, isto é o xurado de 2015, e aquí fijaros o cargo en diferencia da plataforma, é como ter un medio máis festivo, é ceremonial tamén, porque representa algo do pasado, pero é tamén festivo, non? Eu quería decir unha cita de Martín Segaré que dice, esta buena ley: los ritos tienen como objetivo vincular el presente, el pasado y el futuro de la comunidad, ¿no? Un rito produce estados mentales colectivos suscitados por el hecho de que el grupo está reunido y abajo. Solo puede haber una sociedad cuando existe la posibilidad de alimentar y de afianzar a intervalos los sentimientos colectivos, ¿no? Entonces, solo para terminar, quería leeros medio folio, para que veáis cómo se ve el folión desde alguien de Chantada, ¿no? Que lo pueda estar investigando. Nun principio todo parte dunha imaxe mental que se quere compartir o día do folión. Sempre o derradeiro sábado do mes de agosto pola noite, cando prácticamente o verán ten rematado na comarca e os visitantes xa teñen en mente o camiño de regreso. Sen embargo, a noite do folión é unha cita obligada. Ese día fanse en realidad as imaxes pensadas polos carroceiros, quizáis no mesmo momento de dar por rematado o folión do ano anterior ou incluso antes. Imaxes que por arte de maxia fanse tan reais que mesmo o sábado das festas patronais, entre lusco e fusco, a xente pode entrar nelas, pasealas, tocalas, pode subirse cos cativos nelas e sacarles fotos que amosar aos amigos. O WhatsApp ese día bota fume, son imaxes que unha vez na casa, o pasado tempo, fanse lembrar que un ano máis estiveches enchantada no folión que todo vai ben ou non, que o pequeno foi no carro, que o carro do sementa, o do carro que che gustou, que che pediron e emprestaches erva para o manso, do Guille e o carro do Juan Carlos, o susto que tiveches co carro do Pastor, o do Alberto, o do Manis, e como non, o ben que rocían os teus apeiros no do Bucio, tapitas e o carro do Héctor do Val de Navega. Non quixera esquecerme de ninguén. Ben queridas imaxes que presentadas en conxunto o sábado pola noite amosan unha forte identidade grupal coa que somente se un día os chandelinos e chandaleses amosamos o mundo que seguimos sendo os de antes, os de sempre, os mesmos, os que estamos xuntos a pesar de todo, e que estamos xuntos a pesar de todo, porque ese precisamente é o objetivo último do folión: lembrar e amosar a todos os que nos visitan e os que vivimos nesta terra de onde vimos que o que fomos, somos e seremos, o compromiso que temos coa nosa identidade grupal. Enorme. Pasamos a palabra a Félix Pérez, pregoeiro das festas de Chantada do ano 2017, carroceiro de toda a vida. Boas noites. Primeiro, o que quero é pedir perdón se o meu galego non é o máis adecuado. Moitos de vostedes saben que as miñas orixes non son galegas, e tamén saben que levo moitísimos anos fora da miña querida Chantada. Pero, bueno, eu non vivo aquí a hacer unha ponencia, senón a falar un pouco das miñas experiencias no folión. Desde moi pequeno empecé a facer carros cos meus amigos no folión. Desde moi pequeno. Primeiro foi un carro tan pequeno que non podíamos nin entrar nós nin. Fixemos moitos, tamén fui un organizador de carros, fui xurado, e hasta, se non saben vostedes, vendo lotería
na miña terra de adopción, en Canarias. Lotería para a Navidad para o Foleón. Con isto quero dicir que para mí o Foleón e as festas de Chantada, porque tamén fui moitos anos ramista das festas, moitísimos, creo que son dos que máis, despois, antes, o concelleiro que está ao meu lado, e antes co meu amigo Valencia. Moitos anos. Pero iso levo tan dentro de mí que a algún ano volvo outra vez a facer. Pero non quixera, porque senón me sofriría moito. Primeiro, si as orquestas iban ser boas. Ben, vamos a falar un pouco do Foleón das miñas experiencias. Fixemos moitos carros. Algún ano fixemos hasta 7 carros. E algún ano tamén o Foleón casi desaparece. E sigo eu por o meu amigo Segundo Navaza, Faquis, para todos. O Foleón un vez desaparecido. Eu acabo de dicir que non venho a facer unha ponencia, pero a mí me gustaría, se alguén quere facer preguntas, eu podía responder se que podo, claro. Creo que non vou a falar máis, porque se non me no pregón, e o pregón é o pregón. Moitas gracias. Boas tardes, case noites. Moitas grazas a todas e a todos os que estades aquí, que ninguén se acordou de vos, pero sin vos tampouco sería posible facer estas xornadas. Antes de que, se me esqueza, eu non vou votar as características. Non, eu non os vou votar, porque a verdade é que sí, é gratificante axudar ao povo que teña festas, pero todo ten un límite de moderación. Entón, saia nova necesitamos para que algunas das cousas a mí non gustan, tratar de cambiarlas tamén. Pero de todas formas, se non tocaba falar de festas, vamos a falar da Asociación Amigos do Foleón, vamos a falar da xente que nos está acompañando aquí nesta mesa. E, a realidade é que isto nunca se fixo, son as primeiras, como vedes, as xornadas técnicas. Gustaríame que continuasen con elas, incluso empezando antes, ou porque non, varios meses no ano telas. Sei que é difícil a organización de todo isto, con el seu traballo, eu non entendo, pero si animar a este grupo de xente que agora está na Asociación Amigos do Foleón. Sempre vai haber roces, seguro, entre uns e outros, uns pensados de unha maneira, outros de outra. Pero, eu creo que entre todos vos falando sempre se vai a arreglar esa situación. Non o digo xa, tan pronto, digo nun futuro, porque, como decía antes, todo ten unha duración. Creo que, o mellor podo equivocarme, pero creo que non é o caso. Esta declaración seguiremos facendo unha vez pasadas as festas e nada, moitas grazas.